A carreira popular de Taboada chega este setembro a súa sétima edición. Na liña das carreiras populares integra atletas de todas as idades e tamén de todos os niveis. Desta volta celebrarase o día 22 de setembro e o seu percorrido na categoría absoluta transcorrerá como sempre entre lugares de gran beleza e interese como os pazos e carballos que se espallan polo municipio. O crecemento da afección polo atletismo levou a un grupo de amantes do running e persoas vencelladas á actividade social e cultural do municipio a organizar dende a asociación O Carballo esta proba deportiva na que colaboran diversas entidades, como o Concello de Taboada. Inmersa no circuito Miño-Ulla de carreiras populares, a proba absoluta comezará ás 17:45 dende a Praza de Riazón, no centro da vila, e despois de percorrer 7400 metros, os participantes chegarán á meta emprazada neste mesmo punto ás 18:45 será cando comecen as carreiras das categorías escolares. Concederánse premios en diversas categorías e tamén haberá clasificación familiar ou premio ao equipo máis numeroso, así como carreira de correpasillos, que será o xeito de implicar desta volta aos máis pequenos e pequenas da casa, que sempre teñen o seu oco nesta cita. Para máis información e inscripcións, as persoas interesadas poden consultar a web championshipnorte.com. Tamén poden resolver as dúbidas que teñan a través do correo electrónico ac.ocarvallo@gmail.com.